Facer memoria, un podcast de historias contadas en primeira persoa. Eu moito medo tiña, eu estaba sempre cheiña de medo. Salía ás fouliadas e salía por aí e tiña que vir meu avó de fecharme a porta porque senón eu xa non era capaz nin de entrar na casa nin de ir para a cama. Eu tiña medo bravo, porque ti sabes o que é ser un neno e salir pola porta para fora, que non había alumbrado público, nin había nada, salías pola porta e ti, pois aparece que vías luces por todos os lados. Diso que che contaban da Santa Compaña, que ao xa era mellor que resbalaras e caías, porque se resbalabas e caías, pois se che daba un ataque. Pode haber certos e pode haber Serra de Outes sempre acolleu con cariño as propostas escénicas de Berrobambán. Este concello de gran dinamismo cultural amosounos nos encontros de facer memoria o presente que ten o seu patrimonio material e inmaterial. Para a nosa compañía, afeita como adoita acontecer no teatro, a deixar nas lembranzas máis ou menos duradeiras unha pegada dos seus espectáculos, foi toda unha experiencia coñecer de primeira man, de viva voz, as historias das veciñas e veciños das parroquias de Cando e San Lourenzo, do alumnado do IES Poeta Añón e de quen se animou a compartir connosco o encontro final, porque en Outes tamén quixeron participar as mulleres de Viladomonte e Santo Ourente. Na praia da Barquiña, en San Cosme, durante as noites de lúa chea de finais de decembro e comezos de xaneiro, vense unhas luces que poderían dar lugar a misteriosas elucubracións. En realidade, trátase da xente que busca os pipións, uns peixes que van desovar alí, moi apreciados na zona. Pero quen non sabe é como a quen non ve, e na escuridade xorden os medos. Quizáis por iso, as historias de espanto dominaron o paso de facer memoria en Outes. Decía que por eso es que non volvía. Pero malos olhos que yo. Ves? Por si acaso. Despois o medo tamén nos quemou. Nós, habrá 6 anos ou así, eu tiña máis regresada e tiñamos unha vaca. Entón eu, desde que viña de Santiago, fun á erva. E aí a Sampaio, diante da fábrica, levaba o coche e metía un feixe de erva no coche para ter para outro día, que tiña que volver para Santiago. E o coche deixei-no abaixo, pero o urbal estaba era assim, moito arriba, eu estaba arriba de tudo onde era boa erva, e tiña o coche aberto. E meio para baixo, non sei como mirei, e vexo unhas luces de colores, pero había un carballo, e parecía que se movía o que era as follas, e vai, eu collín medo, e xa marchei, que aquí tiña, porque xa era así, o cerrado a noite ali facía escuro, o cerrado, bueno, eu vía para apañar erva, e facía escuro baixo do carballo, e tanto medo collín, e dixen, ainda me poden ir ao coche, e bueno, baixei a erva, metí no coche e vim. E iban unhas que iban andando, e contei o que me pasara. E dixo, olha, pero ti viste mulher esse dia? Pois vinte comigo, pero fomos no coche. Fomos no coche, passamos, era no puente, via-se as luces. E vai, fomos máis arriba, dar a volta, e viñamos de volta, ai, pero ali non fomos. E dixemos, ao Fé da Forneja máis alto, viste? Sí, eu tamén fui ali. Pero eles non foron a noite pelo que é. Pero Fomos por outro día pela manhã. Sim, claro. Havia no meio numa pedra no rio, porque hai unha fonte aí, que agora essa fonte engalharon na capilla. E diante da fonte, no rio, o rio, levava muita água, havia unha pedra. E aí havia 3 velas de 3 colores, ardendo, alumbravam. Claro, Então, o carvalho fazia assim. Claro. E eu pude, não, medo mais assim. Eu não sei quem pôs isso, não sei. Espera, a ver, eles estavam ali. De colores, 3 de colores. E que o que te disse que nós criámos os medos. Era o medo, ali não havia nada. Éramos 3 ou 3 pelo menos, ou 4. Pero não dixemos, vamos verlo. Não, volvemos de dia para outro dia. E non se apagaban, que raro. Eu não sei se se apagavam. Eu vinha, cando havia, eu estava noiva. Unha que non se apagara, pero había várias. 3 eram, 3 de colores, não era, eu creio que era blanca, azul. Eu iba con miña avó gustaba moitísimo a televisión.
televisión. Entonces íbamos á taberna ver a televisión. A carretera de Morrillo, non había luz pública, entón fomos ver a televisión. E cando viñamos de volta, vimos a Santa Campaña. Para mí era Santa Campaña, porque xusto xunto á parede do cementerio vimos unhas luces no chan. E eu agarrei a miña avó, morría de medo, e dicía a miña avó: non tiñas medo, pero ela debía ter tanto como a mí. E o día seguinte foi mirar, e se non vai mirar, pois contamos que era Santa Campaña. Era, queimaron leña, era onde a baña, aí onde está a marquesina, estaba un montón de leña, picaban aí a leña, e depois o que quedaba, o gasto que quedaba, queimaban. Entón queimaban, e quedaba a borralla con esas aspas no medio, e viño o aire soplaba, e parece que encendían e apagaban na parede do cementerio. Hai quen para botar o medo fora conta un conto. Dámoslle forma así ao que nos parece ter enxergado na escuridade, porque o que nos arrepía é aquilo que non lle atopamos explicación, pero sobre todo o que parece avisarnos de que a morte anda preto. E aínda máis cando escoitamos as historias narradas en primeira persoa. Mira, Paula, eu quedeime con un medo que, bueno, ese sí que nunca tuvo explicación, que me contábame meu pai cando meu pai era pequeno, o seu avó morreu estando con el na cama, non? Acordas de eso? Entón papá sempre contaba, ele era pequeno, ele vivía, meu pai e o meu tío criáronse nun matriarcado, vale? Eran todos fillos de solteira, eran todos mulleres que tuveron varios fillos de solteira, criáronse entre mulleres, non? E había ese avó que estuvo, Francisco. Vale, pois é que un día que lle dixo a meu pai que se dormía con el esa noite, que tiña ganas de estar, bueno, que estuvera con el, que dormira con el, e meu pai non tiña ganas de dormir co avó. E dixo, mira, se dormes esta noite comigo, mañán, cando me levante, douche un chato de Jerez, que era unha copa de Aníbal, de viño dulce. Sí, sí. Entón, el dixo, por un chato de Jerez, claro que durmo. Entón, que se meteu con el na cama, bueno, que estaba na cama, de noite, meu pai dicía, non sei que hora sería, pero de repente apareceu unha luz que eu non sei explicar, unha luz como moi grande no teito da habitación. Entón, eu dixen, avó, que é esa luz? E dixo, pois non sei, será a tua nai que encendeu o candil. E chamou a miña avó, e chamoulle, María, ti te has encendido o candil, estás co candil encendido? E ela dixo, non, meu pai, eu estou na cama. E meu pai que dixo, logo, que é esta luz? E dixo, pois non sei, non fajas caso, durme. Meu pai dicía que nunca viron un reflexo tan grande no teito da habitación. Bueno, pois quedou a dormir, agarrouse nele co medo, e pola mañá ao despertar, o avó non despertaba. Entón meu pai, avó, dame o chato de Jerez, avó, e o seu avó estaba morto. Iso sempre me contou meu pai, dicía que el non quería nada, pero el, ese recordo que ten de pequeno, que nunca se lle acordaría. Claro, tal vez. Non sabe que foi aquela luz, nunca lle encontrou explicación. Pero que son este tipo de cousas que, claro, poden ser casualidades, pero é moita casualidade. Como en episodios anteriores, tamén en Oute xurdiron lembranzas de xente que ve ou que di que ve, é dicir, persoas que perciben os avisos da morte. Esas premonicións agochadas para que non dispomos desa facultade, ben porque non nos unxiron co óleo dos mortos ou ben porque non lle prestamos atención ao que temos ao redor. Sei cousas que pasaron que porque nos contou son verdad. Había un señor no meu pueblo que vía cousas uns días antes de morrer un señor dun trator no monte. Uns días antes ese señor pasou pola nosa porta con outro, era veciño. E había un con nós que decían que vía que no bautizo que o ungiran cos mortos en vez de cos vivos, non sei que, e que vía esas cousas. Entonces este señor que decían que vía, pasaron esos dous veciños xuntos, viñan dun entierro, viñamos todos dun entierro, e nós estábamos sentados á porta, e ese señor estaba con nós. Pasaron os veciños e dixo estas palabras, estaba eu diablo, dixo, eu quería saber cal dos dous sei. E non dixo máis nada. A semana seguinte,
morreu un deles. Entonces, porque un deles era familiar deste señor. Ele iba todos os días hasta onde perdía, porque diz que vía ir o difunto, que o vía ir, pero que ao chegar ao medio da aldea, que o perdía. Non sabía se iba para a casa do familiar, se iba para outra casa. Entonces, pósemos pelos de... Despois démonos conta de por que dixo aquela frase. Porque dixo, eu quería saber cal dos dous é. Aínda que as historias de visións e aparecidos poden provocarnos un arrepío no corpo por poñer un pé no descoñecido, hai outro medo, máis real, o medo dos vivos e non dos mortos. Era falaba moito porque iba a muiño, non había luz pública ni nada, iban aos muiños, que antes iban, non había muiños na casa. Miña nai ainda se acorda de ir ao muiño, cando era chavala, foi moito. Sí, que iba a ver. Eu nunca fui, de ollo contar toda a vida, miña avó só contaba moitísimos contos, que era mi madre querida. Por exemplo, cando iban ao muiño de noite, que iban sempre ao mellor tiñalo de noite, e iban, e cando se viña unha luz, iso quedou-me que eu tiña pasado moito medo, que viña unha luz ao leso, ou así, ou moverse, e dicía, morreu fulanito de tal, chegaban á aldea, morreu fulanito de tal. Mira, ves? Sí, parecía, acordo, a madriña sempre dicía, pero é verdade, dicía, madriña, esas cousas tal, unha linterna, a madriña tal, non porque non había linterna, sino con farol, porque era levar un farol, que era o que tiña, un farol para levar. Había máis vellos ali que che contaban sempre o mismo, señora Angelina, que venía por ali tamén. Sí, hai moita xente que... Sí, que contaban eso. As cousas meu avós quería moito o tema da Santa Compaña, o tema de tal, que sempre decía, vai morrer tal, porque ves unha luz e cando se apaga a luz, tal, por eso cando estaba apagando na luz, claro, Minha avó sempre dicía que non se dejañaba nunca. Por exemplo, a mí sempre me dicen que meu avó era non teñas medo, o contrario. Sempre era quitan medo dos vivos, pero non dos mortos. Que escapa dos vivos, pero non escapa dos mortos. Que eso non pasa nada, que eso non é tal, era todo moi... O chamado mal de ollo, ou a influencia negativa de consecuencias funestas que pode ter a ollada de alguén, conxuga ese temor a unha doenza inexplicable co receo cara a algunhas persoas. Además, contaron outro día meu tío que su avó comentoulle que, falando de mal de ollo, de todo isto do tema do aire e tal, que nunha aldea de enfrente, xa fai, imagina, era a súa avó, xa que contou o conto, que hai unha rapaza que non iba para arriba, que iba para baixo, estaba ben, pero non terminaba de dar o estirón. E levaron a unha meiga, a unha señora, que tal, e comentoulle, fixolle allí o que fixera, e dixolle que había dúas persoas que non lle querían mal, pero estaban coméndolle a energía. Ajá. Entón, que por eso era que a rapaza non iba para arriba. E dixo, non pasa nada, eu vou facerlle tal, eu vou a botar aquí un embrujo, e non pasa, xa está. E a semana, unha das tías morreu. E os 15 días así, a outra tía morreu. E desde esa, a rapaza xa creceu, xa foi toda feliz, que xa non pasou ni nada. Mira, bueno, pode ser casualidade. Eu pensei para mí, que casualidade. A ver, para non querer mal, Xa che dixo. a ver, levou un por diante, sabes? Si chega a querer mal a final. Tamén os recordos da presenza constante da Garda Civil no rural, da pobreza, da xente que andaba polo monte agochándose co temor a ser descubertos ou a que os descubrisen, tecen a memoria dunha época. Que viñan a Guardia Civil moito por aí arriba, e eles estaban tamén ali nas casas, e pasaron os guardias civiles e quixeronse meter con eles, e dixeron, que lle prendeu un rumo arriba? Aí por aí estaba Miguel. Era así. Estaba Miguel con nós, cando de quen prendeu un río. E dixo Miguel, yo no fu, que viñan andando moitas veces, viñan a cabalo. Entraban co tricorne, deixaban non era cerne, que era o mosquetón, ali entrando xunta a báscula, animado, e facías un silencio total, e hasta que marchaba. Había un medo, a ver, iso era cuidado, había moitísimo medo. Xa che inculcaban ese medo. Ver no espello que entraba, e as pequenas para arriba, e caladiñas, debaixo das camas ali caladiñas, e eles despois un café.
un café, moito lle daba ao demo o café que lle facía a miña nai, outro café, porque claro, eles viñan de recorrido, con aquelas capas, aqueles tricornios, aqueles... E despois E viñan... tomaban como un manto. Sí, era unha capa. E despois viñan naquel sidecar, acordaste do Calabria, aquel no sidecar. Pero viñan por aquí, o sea, miúdo, todo. Viñan ao rural, andaban así, pero en de noite, Andaban sí, Viña por un lugar que no rural comíase ben. Vamos a la calada. Daban de comer, daban de café, daban de... Sí, contaba meu abuelo con un irmán dele, íbamos a Xarró, eles eran de San Cosme, íbamos a Xarró, e por adiante o camiño, cruzou, iba de volta para casa, cruzou polo cemiterio. E veu unha persona do Guardia Civil salir do cemiterio e viu unha catea tremenda. Se deixou tirar moito. Sí, dabanche unha pasada, por menos, nada. Que va usted aí, por unha tontería, era me fixo para adiantar camiño, vas? Era a línea que este de acá. Así, vino non salir, que fai usted aí? É claro, eu veño das moces, para robar para que che meteu un poquinho de cousa. Claro, porque sempre che contei, además, nós, por exemplo, bueno, a nosa casa era moi grande, pero nós somos 4 irmáns, e queríamos todos dormir con, chamábamos de madriña todos, con miña abuela, que aquí antes chamase llora abuelos, pero antes chamábamos, todos eran madriñas e padriños. Sí, eu tamén. Queríamos dormir con elas, porque elas sabía moitísimos contos, xa contábache historias, miña abuela sabía moitísimas historias, da guerra, bueno. Además, miña abuela quedou viúda moi xoven, tiña 3 fillos, e daquela había que darlle a cura o porco, o millo, todo, e a miña abuela un ano, pois non tivera millo, e foille dicir que non tiña, tiña que comprarlle roupa aos rapaces, que estaban todos... Bueno, e o cura, sabes que lle dixo? Acórdame sempre iso que me contaba a miña abuela. Que dixo? Que o rapaces non lle comprara roupa. Unha palabra rara que vai sonar rara. Enconechar, señora Encarnación, pero que lle levara o millo. Enconechar era coser os buratos, coser os surcir, chamaban yo conechar. Por eso salín a tea. Sí, son cousas que che quedan de... Porque eu era rapaza cando nos contaba eso, Pero é raro que contaran cousas da guerra, ademais, porque eso era como un tema tabú, que tiña alguén que estuvera no frente ou cousas así, eso non se contaba, podían contar o de que esconderan despois con moitos anos, pero non. Diante das casas, antes facían unha especie de covas que era onde poñían o batume, acordaste? Na nosa casa non hai tantos anos, poñían o batume, mas poñían leña e todo. E entón, no tempo da guerra, a señora Anaida Ramón de Aurora, entón, esa muller era moi guerrillera, e cando viñan os verdes, chamaban os verdes, non os grises. Os grises. Sí. Pois agachaba os homes ali, cando viñan, porque viñan por as casas, porque aquí tamén houbera un señor Polito, era malísimo, estaba non deses de... Bueno, nunha política desas, eran dos malos, non me acordo agora o nome. E eses, co aquel deles queimaran os santos todos da ponte, da capilla, queimaran os santos todos. Acordadevos o nome? Sí, contar, sí. Claro, escondían nesas covas que tiñan o batume, que mas tiñan leña, e escondíos ali. Para que non viñeran os outros e os levaran. Escondíos armados que... Eu recordo que miña nai a veces comentaba que había xente que estaba polo monte e que miña avoa tiña moito medo, porque a veces meu avó os deixaba dormir ali nas cuadras ou tal, e ela pasaba moi mal pola noite, eu pensaba, porque despois, cando xa fui maior, pensei, claro, a saber a quen estaba nese momento... Aí deixábanos dormir na... Claro, na casa non, pero nas potes, claro, en algún sitio, meu avó daquela comentaba, era xente que estaba polo monte, xente que estaba buscando cousas ou estudiando, Donde vivía todo monte, entonces, claro, estaban escondidos, todos estarían todos escondidos por la claro, ali hai un horro que pon 1782, eu penso, e que farían aquí? O sea, me di meu marido un día, esta xente enterouse das cousas que pasaban fora, porque ti pensas en 1700 ou e dis. Pero date conta de onde ti vivías, ali abaixo había o que era... Estaba de Besa. No, o río. Sí, pero estaba un anexo de San Xusto. Un anexo da... Seguramente estaba mellor comunicado que ascendía. A capilla, onde estaban os frailes de que lado. Vale.
Sí, sí. En San Gregorio? Sí, en San Gregorio, mas despois hai restos de outra capilla, eran todos anexos de todos os outros do monasterio e demais, entonces. Eso non teño idea. Contoume o irmán de José Ramón que sí que abaixo estaba a playa, que antes o río era totalmente distinto, que enfrente non había ningún mar, nada. Eu recordo ver coches sempre en verán que aparcaban ali e baixaban abaixo ao río. O medo que levamos dentro fainos desconfiar do que vemos, inda que sexa a plena luz do día, e mesmo do que escoitamos e das intencións da xente coa que nos cruzamos. Sabíamoslo nós, pero ahora... Pero medo había moito de día tamén, porque mira, nós íbamos buscar o leite a Fonte Mourente. A Fonte Mourente alá, cruzábamos o río, comprábamos o leite alá. E cando a señora podía mandarnos o leite por o rodeiro, que é onde vive Chón, aí abaixo, que había unhas tabernas ali, mandábanos o leite por rodeiro. Pero cando non... O mellor o leite viña de Fonte Mourente ao rodeiro, do rodeiro a San Lorenzo, traíanos, pero outro día non chegaba. Entón, se non chegaba pola tarde, había que buscar o leite, non había leite. E unha vez, debía ser polo mes de maio, íbamos Manolo da Baña, que iba a Pepita da Baña, a máis nós comprar o leite a Carballeira. Manolo, miña irmán Clara, a maior, e entonces, ala, ide buscar o leite, e empezaron a ver, chegamos a casa da canteira, o leite, non había leite, ala, tira para a Fonte Mourente. Debía ser o mes de maio porque estaban labrando. Había por aí un señoriño de aí de Lourido que non estaba ben da cabeza, que, bueno, daquela teña un alcune que non se pode dicir, que le chamaban yo de tal, bueno, nunca se metera con ninguén. O home, eu creo que nunca se metera. Andaba a súa bola. Eu creo que era enfermo mental, andaba a súa bola, nunca se metera. Sí, nunca se metera con ninguén. Bueno, nós collemos o leite, chegamos ali, collemos o leite, baixábamos por un carreirinho baixando, Fonte Mourente é aquela aldea que está lá enfrente, das luces. Baixábamos andando, e baixábamos. Estaban labrando, estaba a xente labrando, por eso dixo que debía ser o mes de maio, porque, bueno, e de repente a gente dixo unha vaca, "Jo, vaca, jo!" Nos escoitamos, esperaba yo. Aí vamos todos. Empezamos a bater as patas ao cu, cas botellas de leite, miña irmán con unha, Manolo da Baña con outra, pero corremos, pero como se acabara o mundo. Era hasta onde corremos. Ti mira o medo, porque era medo realmente. Corremos hasta o límite. Cando cruzamos o río, como xa estábamos do lado de nós, vamos, xa está. Agora xa estamos a salvos a chegar na nosa. E paramos. Entendes? Por iso que te digo, o medo, debíamos ter moitos medos, de Dios. Pero o leite, non sei se o donde comprabas ti, pero onde compraba que era a Miguel Santos, botaban unha area de sal. Ah, sí? Sí. Para que? Para que non se cortara, para que non lle secara a vaca, porque estaba regueiros. Pero en todas las papas. Sí, eu me socorro, sempre de unha área de sal. Se quincearon, botaban unha sal. Eu teño composto tamén. Tiña vacas que eran de arriba. O poeta Añón, moi lembrado na súa terra de Outes, ten un poema adicado ás leiteiras que vendían leite casa por casa. No encontro final, para introducir a historia que acabas de escoitar, quixemos ler ese poema, e sorprendeunos unha muller do público coa súa intervención. Un poema do poeta de Francisco Añón que é A Leiteira, que seguro que coñecedes, pero parece moi interesante porque fala de como era isto, non? Decía, sabe de memoria? Sabe la toda? Por que nunca dixi? Por que non trouxen as gafas? Por que non trouxen nada? Bueno, te va a sorprender mucho, primero porque soy venezolana. Ah, mira. Y sí, llegué, mis padres son de aquí y tuve la oportunidad de, en uno de esos viajes, venir. Y nos regalaron el libro de Poeta Añón. Yo recuerdo que tendría como 9 años para ese entonces. Entonces, estando en casa, llegó alguien de visita. Yo no sé por qué me fijé en esa poesía particularmente. Te estoy hablando que tenía 9 años. Y me la aprendí simplemente. Entonces, cuando llegaba alguien de visita, mi papá decía, mira, ven para acá y dile a esta gente que viene, que también es de España, que son gallegos, etc., ¿cómo tú hablas gallego? Entonces, como siempre lo escuché, porque en casa se hablaba gallego, pero yo no
no me vi la necesidad de aprenderlo para hablarlo en casa. Entonces, bueno, yo me paraba ahí con mi faldita, mis mediecitas que me mandaban de aquí, de Perlé y todo aquello, y empezaba: erro-me abrir do día, indalomeo luceiro, echejando algún regueiro, bautizo con agua fría o leite de meu pucheiro, porque ni llora provete, que mercoleire. Y yo no sé por qué ahorita, escuchándote, estoy tratando de alucino con todos estos cuentos que de alguna manera estoy atrapada en ellos porque se los escuchaban a mis padres, pero no lograba entenderlos porque la edad, la experiencia, no los había vivido. Claro. Entonces escucho a las personas contar sus historias de hace tantos años y me llena de mucha satisfacción de alguna manera porque me siento identificada porque estoy dentro de mis raíces. Claro. Y me siento a gusto. Y justamente cuando dijiste el poeta ñou, la leiteira, dije nada, esto tiene que ser. Claro. Facer memoria. Descubrindo as historias que viven nos lugares onde representamos as nosas pezas. Lugares como Santo Ourente teñen un forte vencello coas tradicións. Boa mostra diso son as testemunhas da Romaría do Mal Cativo, que lembraban os rituais que debía seguir quen quisese botar ese mal, relacionado con doenzas nerviosas ou mentais, fora do corpo. Era unha tía do pai de Carmine. Eu das misas eu non me acordaba. O que era aquilo con eles? Era a tía Dolores. Era a tía Dolores. Porque frente á iglesia había outra verdade onde estaba a tía de Carmine. A tía Dolores aquí iba sempre con eles ao santo. O cura que tiñamos, o cura vello, non sei dicir exorcista ou como era, daquela era. Aquela era. Entonces, ela levábamos hasta ali. E ele... Bueno, ti tens que dicir tamén como viñan. Sí. Viñan moi mal. Viñan moi mal. Porque o teléfono non había. Non había nada. E seguida chegaba o recado arriba da iglesia que había unha persona como mal cativo, que se chamaba así os que viñan. Entón, pero non sei, era un conhecimento. Non nos deixaban pasar, por iso que che digo eu, porque atrás, pero nós purábamos. Era a fiestísima, pasábamos moi mal. E viñan moi mal, algúns viñan moi mal, eu ese non cheguei a velo, amarrados. Atados nunha escada, eu vin un home. Non me acordo, disso non me acordo. Pasou pela nosa casa abaixo. Viñan durante o ano tamén. Sí. Vale, o sea, é que eso era cando nos chegaba o recado, hai unha persona enferma no atrio con mal cativo, non? Non viñan máis ese día? Ese día non. Por regular ese día viña xente xa recuperada, dar como gracias, entendes? Xa curada, despois como tamén é militar. E despois viñan os militares, cando foi durante a guerra. Eso. Viñan os que viñan de volta. Claro, porque... Os que viñan a dar gracias a Dios porque non morreran na guerra. E seguían vindo. E isto pasou de pais a fillos porque hai familias que viñeron todos da casa sempre. Ainda veñen agora, Ainda veñen agora. E siguen vindo. E contado o exorcismo, que ritual Pois, viña a quitar o aire. Iban a San Cristian. Eu non sei o que lía. O cura non sei o que lía. E despois dabanlle a beber aceite das lámparas que estaban... Queimado. Que tiña ali dentro. E bebían, e despois dabanlle voltas ali alrededor do Cristo do ar. Dabanlle a beber porque ela, a persona que o traía, que tiña con mal cativo, dicía que tiña o demo dentro. Que lle botara Soledad, por exemplo, veño eu non. Quen che botou? Preguntabanlle, quen che botou? Botou-mo Soledad, pero Soledad non estaba ali, bueno, unha persona. E que na porta da casa, ou ali, ou alá. Entonces, tiña o demo dentro, e había que botar o demo fora. E esa señora daballe iso a beber para provocarlle vómito. Porque non era directamente o cura. O cura non. O cura tamén, o cura era o que lle lía os Eu papeles. do cura non me acordo, é de estar alrededor de nós, o cura... O cura viña a iglesia, e despois que iban así que levaban para dentro e atrás. Os santos estaban atrás de voltar mellor, había que recorrer a iglesia todo, pero a persona que viña así mala traía unha forza que iso era inquible.
Iso sí que Tiñan está que moi juntar ben. 3 ou 4. Ou máis, tanto mulleres E como poñeño homens. Santo Cristo. E fora, antes de seguir, despois de tanto pelear, tamén se cansaban, sabes? Iso é que non nos recordamos moito. Poñíanlle, ela estaba todo espelusado, el, e poñíanlle aquí atrás, así, Santo Cristo. un patacón. Nada, non se tía, sí. E non se movía unha Ou perra. unha cucharilla, ou É verdade, quieto. Pero de ben lle poñían unha cruz, mira, era como se deran unha puñalada. Empezaba xa. Facían como a grata, empezaban a gritar. E depois de tanto pelear, cansábanse e conseguían levála atrás de San Campio. Pero antes tamén a facían vomitar. Era o aceite de beber para vomitar. Moito aquilo que botar, daban voltas alrededor do Cristo que só aquelaba, e ao final vomitaba. No Rial, eu vino no Rial. Eu no Rial nunca vi. Eu vi sempre na iglesia de arriba. Unha muller. Arriba para fora, non botaban dentro, fora. É de volver, sí, como rollo de pelos, parece que botaban un rato. Eu iso nunca lle, a mí non me deixaban ir para diante. Eu vi no Rial, na fonte do Rial. Sí. Sí, unha muller, unha señora, falaba castellano cerrado, toda a familia e ela. Échalo, deitada, poñíana na fonte. Échalo, abatíanlle, échalo, ela. Pois botou, que eu despois, éramos rapaces, nós íbamos por calquera sitio, collíamos para ver, para atrás, pero botou os pelos. E despois, botaban un rollo de pelos sempre. E a muller quedou toda tranquila. Así que vomitou? Sí. E despois dixeronlle, ¿quién te lo echó? ¿Quién te lo echó? E ela non quería dicilo. ¿Quién te lo echó? E dixo, fulano a la salida del baile. E eso acórdame, verdad, Purita, que te conto sempre? Sí, eu como acordo disso, de poñer aquí o que máis me chamaba a atención. E esta señora que facía o... Quen era esa señora entón? Esa señora era unha señora moi maior que xa estaba de vida antes. Aprendería iso con alguén tamén. Para provocarlle o vómito. Depois a xente empezou a ir, nós agora dicimos aos psiquiatras. Que viña enfermo de non sei, porque ese tamén é psicólogo, é da parte de parte de Lucía, que siguen vindo a San Campio, non? Sí, hai xente que che sigue dicindo que se non hai arreglo con isto, pois irei a San Campio. Sí, siga vendo así. Porque algunhas zonas teñen así como metida a idea de que, bueno, e nós perdémolo, pero tamén temos o rollo de que cando a gente ten moi mala sorte e lle pasan moitas desgracias nun ano, é un dito como outro calquera, pero tes que ir a San Campio, que isto vai a temporada. Exigémolo de cinto. A verdade é que a xente chama a atención porque unha momia, non? Está ali momificado, que nós dicimos que é un corpo incorrupto, que non é unha momia, e ademais temos así como... Mas afeitámoslo todos os anos. Sí, depois tamén hai iso de que lle crece a barba, sabes? E que o feito, porque valo ver e ten a barba como se tuvera con falta de afeitar. A xente que non sabe, pois, aquí é feita se tinlle así, en broma, que non é feita é o cura, sabes? A feita das limosnas. Pero aquí dicimos feita, non? Sigue dando moitos cartos, parece increíble, pero sigue vindo moita xente. Moitísimo. É increíble, pero durante o ano, non o día solo, ten devotos de... Todas as misas a tope. E deixalle, hai misas todo o ano a San Campio por devotos que ven. Facer memoria. Santo Ourente é tamén coñecido polos sancosmeiros, os famosos sombreiros que levaban as mulleres para protexerse do sol cando ían vender froita ou patacas. A zona que adquiriron estes chapeus fixo que haxa algunha polémica por adxudicarse a súa orixe. O nome de San Cosmeiro deu porque, claro, aquí facíanse e vendíanse na serra, na feira da serra, e no feirón, e máis na Masanoia. Pero daquela a noia había que ir a andar. Ou senón, cruzabas unha lanchiña para cruzar o Tambre, entonces que facían a San Cosme? Compraban os sombreiros a San Ourente, que eran que nos facían, e depois iban vender o cebolo, porque ali producese moito cebolo, que era onde ven a cebola. E levaban os cabazos na cabeza co sombreiro de San Ourente. E empezaron a chamar as San Cosmeiras. As San Cosmeiras con sombreiros, e daí ven o nome, que
quedoulle o San Cosmeiro. Pero é dai, ven dai. Non sabía moi ben se era cousa de o sombreiro ou O sombreiro iba daqui, e elas comprábano, e despois levábano para as feiras de Noia, vender o seu bolo, co sombreiro posto. A hipótesis así que barallamos é que foi unha transferencia do nome do barco, Claro, a lancha de pasase aí que quedou. o do sombreiro. O sombreiro. Porque aquí, cando eu que entrevisteime con moitas das vellas que os facían aquí, elas dicían que no tempo en que elas facían e vendían pa feira, non se lle chamaba San Cosmeiro, era o sombreiro, o chapeu de San Orente. Nos compraban o chapeu a San Orente. Entonces, que ao final terminou, bueno, generalizándose ese nome, pero que non Mas ben a xente daqui a Noia iba a andar, con patatas, fruta na cabeza, todo por aí polo monte, e ibas a andar. Non sei por que chamaban San Cosmeiro, non sei por que empezaría ali, pero nas aldeas todas as aldeas a xente da casa facía o seu sombreiro. Foras de donde foras facían sombreiros, porque eu, volvo a repetir, eu nací nunha parroquia de Muros, miñas tías facían sombreiros, a nai de mamá facía sombreiros, e despois supen de máis sitios que os facían, en Sestao, outra aldea de Muros, o sea, que se facían, que a medida que eu me fui metendo nesto, fun sabendo que se facía en máis sitios, non só en San Orente. No, a ver, a polémica está servida desde moito atrás, non é que nos a serviranos agora, nin temos intención de ese valgo, pero os sombreiros realmente, ao mellor, si empezaron a facelos eles, non o sei, eso é algo que está aí. Ou ao mellor tamén negociaban máis con eles que a xente daqui. Levaban moita noia, ao mellor si San Orente levaba máis do que se iban daqui, porque eu realmente, xente de edad, por aquí facía os sombreiros, pero facía os sombreiros para eles andaran con eles. Nunca acordo de que nadie se levara o sombreiro para vender ou para negociar con eles, non sei. É o nome do San Cosmeiro, que ten tamén o seu pique, porque os de San Cosme de antes din que son San Cosmeiros porque son de San Cosme de antes. Sin embargo, a mesma xente de Noia din que, claro, os barcos que salían daqui de San Cosme de Outeiro, de Outes, entonces en Noia decían, aí veñen os San Cosmeiros. Eso non se sabe se o decían polos sombreiros ou polos barcos en sí. Era todo, eran os barcos e máis eran os sombreiros. E Noia dicían, aí veñen os San Cosmeiros. Entón está a cousa aí un pouco. O que pasa é que tamén é verdad que os de San Cosme de antes tuveron unha chispa de decir, bueno, son San Cosmeiros, son de San Cosme, punto. A polémica empezaría cando uns quixeron poñelo como seu e outros tamén querían. Entonces, eu penso que foi cando empezou a polémica. En realidad, pronto se terminou porque todo o mundo deixou de facela, o sea, non é... Empezamos nos agora. Non sei, nós aburrásenos, e pois ali nos liamos unhas ás outras, entre elas e máis eu, elas se sementan, elas se apañan, elas fan todo, traballan. E despois, o sea, con temos que votar, non? Con todos os sombreiros que facedes, vendedelos. Sí, polo menos para gastos de... Sí, claro, para o material. Claro, hai que comprar avis, hai que comprar fío, hai que comprar senteiro para a cementaria. E os ides vender aonde? Ai, onde haba feiras, fomos a San Campio. É unha forma lúdica, o sea, unha forma de pasar o verbo. A Nerea. A feira de artesanía. A feira de artesanía. Non, a feira de mercado de artesanía. Máis que nada para lucirnos, é máis para pasar o verbo. Para mí é terapia. Fomos a Vigo. A Vigo, a da República. Vale. E depois encaran por teléfono. O sea, vendedes por internet, casi como que di, No. Pero... Sí. Estamos facendo cando hai no centro social. Sí. E temos 15 alumnas. O sea, xa estades transmitindo... Sí, o que sabemos. Sí, o sabemos.
Polo caldo, o sea, ímos casi que polo caldo. Bueno. Bueno, polo caldo non, pero má quería. A ver, claro. Pero 15 sombreiros xuntos tampouco se venden así a correr. Pensando así. En cada bico destes ten que levar súa apuntada, dúas apuntadas. Por iso é que non é chique. Sí, non. Non é broma. O máis difícil é preparar a palla. Preparar a palla porque dá traballo. E se non ven tempo, pois estropeas e o que dá choio. Dá moito traballo. Dá traballo todo. Pero, bueno, non estamos así. Hai tradicións que permanecen na memoria, aínda que só sexa para lembrar o paso do tempo, o cambio de hábitos, a transformación da sociedade. Hai tradicións que desaparecen e outras que mudan. Manuela Campos Agrafojo, responsable do proxecto Utear, contanos do seu interese polo Pampallín, unha festa relacionada coa chegada do mes de maio e pola recuperación da memoria do Concello a través dun traballo interxeracional promovido polo IES Poeta Añón. Como xurdiu o proxecto? Pois mira, eu traballei en distintos centros, non distintos centros, en distintas localidades. Entón, sempre falas co alumnado, cousas e tal, e faláballes do Pampallín. Entón, eu alucinaba que a xente non soubera o que era o Pampallín, porque é como se eu lle pregunto a alguén que é o entroide, e non che saben dicir que é o entroide. Dis, pero como non sabes que é eso? Que pasa? Que eu son do Concello de Outes e onde eu nacín, desde sempre se fixo o Pampallín, que é unha queima de, leña, basicamente, o último de abril, que é a nosa maneira de recibir a chegada do mes de maio. Nosos maios eu nunca oíra iso dos maios, pero o Pampallín sí que o celebrábamos, non? Entón eu nacín nunha aldea, nas aldeas que me rodeaban tamén se celebraba, onde eu vivía e vivo para prácticamente é un val, entón de frente vías as outras aldeas que tamén o celebraban. Entón eu entendía que iso era unha celebración universal. Entón ibas por aí, por outras localidades, non o sabían, que cosa tan rara. Sorpresa, chego para dar clase no meu propio localidade e os rapaces tamén, tampouco sabían moi ben o que era o Pampallín. Que pasa? Que o Concello organizou unha festa que era o Pampallín, que é justamente esa fogueira, non sei que tal, pero vai acompañada da parte outra que non tiña nada que ver, que era o beber. Entón quedou ca idea de que o Pampallín era unha festa que organizaba o Concello para beber. Eu dicía, non pode ser isto, que os rapaces non saiban o que é o Pampallín. Vale, o centro do Concello está no que era a Feira dos Porcos, onde antes se celebraba a Feira dos Porcos. E eles dicían, como? Sí, pero vos non sabedes desto na vosa casa, non vos... nin idea. E dicías, como é posible? Todo isto estáse perdendo, porque se os avós non lle contan isto aos netos, todo isto estáse perdendo, non pode ser. Entón aí foi cando me empezou, jolines, que ben estaría poder facer grabacións a xente maior para que conten como era pois a vida aquí, como era a feira, o feito de que vías, dicías, madre, eu recordo cando iba ao cole que a alguén lle morría un avó ou unha avoa e ian aí non de Loito, algúns de Loito, outros da Libia, e dicías, e os rapaces eso quedaban así sorprendidos, non? Xa que hai moitos temas que se poderían tratar para que eles saiban a historia. Entón fun así como seleccionando uns puntos, pois a escola, nas feiras, nas bodas, como os preparas agora unha boda que con un ano de antelación xa tes que reservar o restaurante, non sei que, e antes a xente que casaba de noite, e os rapaces dicían, como ian casar de noite? Pois xente que casaba de noite e tal. En que vais? Na emigración, porque moitos tiñan familia que emigrara, non se enteraban. Eses foron así, creo, recordar os puntos máis importantes, non? De que te basabas. Despois ibas preguntando a xente, saían sempre outros temas, outra información. As entrevistas, basicamente, fíxenas eu, con o interés, era máis persoal meu que do resto do profesorado, e co alumnado, pois sí que había algún interese, pero ti dabas uns puntos
a tratar unhas preguntas a facer. E que pasaba? Claro, ti dicíase, pregúntalle, pois, canto tempo foron de mozos? Porque, claro, entón preguntaban, canto tempo foron de mozos? 5 anos, punto. Sabes, non eran capaces de ir sacando o fío ou eso, pois, fostes de lua de mel? Non. Ainda que algún entrevistas fixeron algunhas alumnas, sobre todo, alumnos non, pois basicamente as entrevistas eran feitas por min para un poquinho máis, que non me considero tampouco experta, pero bueno. As tradicións, os costumes, a maneira de vivir marcan a contorna. Hórreos, muiños, fontes, lavadoiros fálannos dos traballos cotiás. A recuperación do estaleiro de Ciprián, actualmente un espazo museístico de carpintería de Ribeira, deixa constancia da importancia que tivo nunha época esa actividade, agora case desaparecida. O patrimonio material tamén permanece no patrimonio inmaterial, nas historias, testemunhas e lembranzas. Que unha vez concluída o inventario histórico-artístico que me encargara o Concello e publicado, a directora do Instituto, Pili San Pedro, estando a directora, ocorreuselle catalogar o patrimonio popular, a arquitectura popular, que podía mobilizar aos alumnos para facer o traballo de campo previo. E certamente resultou útil, fundamental, diría eu, porque mobilizou certo de chavalas, de todos os grupos. Convenceu ao profesor de sociales para que lle subira a nota aos que participaban, e animáronse moitos, que era organizado por parroquias. Os que eran de San Morente iban a encargar desa parroquia, os que eran de Valadares, da súa. E estuveron durante un mes recorrendo a parroquia, buscando muiños e fontes, hórreos. Sí, máis do 80% de todo o que se catalogou, que foron 1.200 hórreos. 225 muiños, 100 e pico de fontes, 120 ou así fontes, como 40 pombais, non sei se chega a 40, ahora mesmo non fago memoria, e 20 e pico reloxos de sol. Despois do noso paso por Outes, volvemos coa sensación de que nos faltaron días para seguir escoitando, porque había vontade de conversas, contos, lembranzas e encontros. Grazas á xenerosidade de todas e cada unha das persoas que falaron connosco, aprendemos a mirar os lugares por onde fomos dunha maneira diferente, máis atenta, e quedamos coa impresión de pertencer a eles de algún xeito. Resoan os ecos das risas, das voces. As historias deixan pegada en nós. Somos memoria, facemos memoria. A xente tiña moitas ganas de falar. Sí, vostede notabas, non, de que se sentían a gusto falando, compartindo e todo eso. Salvo raras excepcións moi raras, que se era un poquinho máis xente un poquinho máis nova, dáballe certo reparo que se escapara da lingua, de que non fora a ser que dixeran isto, porque despois tal. Participaron neste episodio Carmucha, Laura, Merchi, Pepita, Bárbara, Sole, Pío, Lucía e as mulleres de Viladomonte e Santo Ourente. Facer Memoria é un proxecto de Berrobambán ideado e dirixido por Paula Carballeira e Chiqui Pereira. Música de Brais Iriarte. Auxiliar de produción Miguel Calvo. Deseño gráfico Nadina Gráfica. E as voces de Nuria Sanz e Iván Davila. A segunda edición dos encontros foi financiada pola Diputación da Coruña. Esta temporada 1 do podcast realizouse coa axuda do INAEM, Ministerio de Cultura e Deporte, para a modernización de estruturas de xestión artística. Facer Memoria.